A noite do 14 de outubro de 2017 comenzou a arder o noso monte. E non foi ata 40 horas despois que deixamos de vernos rodeados de lume. A tristura que nos embargaba na tarde do día 16 era grandísima. Aínda que, para ser honestos, hai que recoñecer que debaixo desa inmensa tristura había unhas trazas de orgullo e de agradecemento. Orgullo, porque conseguimos que non ardera ningunha casa. E agradecemento para os nosos veciños, para nós mesmos, que traballamos unidos e de xeito incansable contra o lume. Dende a primeira reunión ata o día de hoxe, seguimos a traballar como un cento de brazos movidos por un só corazón. Limpiamos as zonas queimadas, facemos barreiras, seguindo as liñas de nivel para evitar que o chan se siga erosionando coas chuvias, estendemos pallas, repartimos comida para os animais que sobreviviron ao lume, sementamos landras e castañas, plantamos carballos, castiñeiros, corticeiros. O último domingo de cada mes, alén de outros días a maiores, motoserras, desbrozadoras, espalladeiras, legóns, tractores, os veciños das Cortellas e os entregados voluntarios que veñen doutros lugares, inundamos o monte con moitas ganas de traballar e coa alegría que nos caracteriza. Agora chegou o momento de facer música polo noso monte. O sábado 3 de marzo, ás 7 da tarde, terá lugar nas Cortellas unha gran festa na que recadaremos fondos para recuperar o bosque verde con que todos soñamos. Cristina Maró será a encargada de presentar aos grupos Leilía, Pelepau, Os Carunchos, Tanto nos ten, Sofía Espiñeira, Fanfarria Taquicardia, Ceo Orquestra Fantasma, Os do Fondo da Barra, O Fiadeiro e Soalla. Un gran espectáculo ao que logo vos podedes unir todos aqueles que queirades traer instrumentos. A entrada é de balde. Temos outros xeitos de colaborar. Poderedes, por exemplo, apadriñar unha árbore que será plantada co nome do seu padriño ou madriña. Saúdos dos veciños e veciñas das Cortellas. E recordade que calquera xardín comeza por unha semente. Vémonos o 3 de marzo.